7. Sociedades veciñas. Debido ao que o anarquismo se opón á dominación e á conformidade imposta, unha revolución anarquista non podería crear un mundo anarquista por completo. As sociedades anarquistas terían que encontrar formas pacíficas de convivencia coas sociedades veciñas, defenderse dos seus veciños autoritarios e apoiar a liberación en sociedades con dinámicas de opresión interna. Podería unha sociedade anarquista defenderse dun veciño autoritario? Algunhas persoas temen que unha revolución anarquista sea un risco sin sentido, porque unha sociedade antiautoritaria sería rapidamente conquistada por un veciño autoritario. Por suposto, unha revolución anarquista non é un asunto estrictamente nacional limitado ás fronteiras do goberno derrocado. A idea non é crear un pequeno bolsillo de liberdade no que nos podemos ocultar ou retirar, senón a abolición dos sistemas de esclavitude e de dominación a escala mundial. Debido a que algunhas áreas se poderían levar a sí mismas ante que outras, a cuestión sigue sendo se unha sociedade anarquista podería estar a salvo de un veciño autoritario. En realidade, a resposta é non. Os estados e o capitalismo son imperialistas por naturaleza e sempre tratan de conquistar aos seus veciños e universalizar o seu goberno. A élite das sociedades xerárquicas xa está en guerra coas súas propias clases inferiores e estenden esta lógica ás súas relacións co resto do mundo que se convirten en nada máis que un conxunto de recursos para explotar, así como para ganar ventaxa na súa guerra sin fin. As sociedades anarquistas, pola súa parte, fomentaron a revolución nas sociedades autoritarias, tanto a través de solidariedade intencional cos rebeldes en ditas sociedades como proporcionando un exemplo subversivo de liberdade, mostrando aos sometidos polo Estado que non é necesario vivir no medo e na sumisión. Pero, de feito, ningunha destas sociedades estaría a salvo da outra. Sen embargo, unha sociedade anarquista de ninguna maneira estaría indefensa. A sociedade anarquista no sur de Ucrania a finais da Primeira Guerra Mundial era unha grande amenaza para os imperios alemán e austríaco, para o Exército Blanco, para a corta vida do Estado nacionalista ucraniano e para a Unión Soviética. As milicias de voluntarios dos machnovistas inspiraban importantes desercións de filas do autoritario Exército Vermello, obligando a retirarse aos austroalemáns e os nacionalistas que trataban de reclamar as súas terras e axudando a derrota do Exército Blanco. Isto é especialmente notable se se considera que se armaron casi na súa totalidade coas armas e municións arrebatadas ao enemigo. Coordinando forzas de hasta decenas de miles, os anarquistas regularmente loitaron en varios frentes e cambiaban de guerra frontal a de guerrilla, unha fluidez que os exércitos convencionales eran incapaces. A pesar de estar sempre ampliamente superados en número, defenderon as súas terras por varios anos. En dúas batallas decisivas, Peregonova ou Istmo de Perekop, as milicias machnovista aplastaron ao grande Exército Blanco, que era abastecido polos gobernos occidentais. Unha extraordinaria mobilidade e unha bolsa de inxeniosos trucos constituían os dispositivos tácticos de Magnó. Viaxando a cabalo en livianos carros de campesiños Tatchanki, nos que montaban ametralladoras os seus homes e mulleres, movíanse rapidamente hacia atrás e delante a través da aberta estepa entre o Dnieper e o mar de Azov, hinchados no pequeno exército que conformaban e inspirando terror nos corazóns dos adversarios. As bandas guerrilleiras, independentemente, aceptaban o comando de Magnó e uníronse detrás do seu estandarte negro. Os aldeanos voluntariamente proporcionaban alimentos e cabalos de recambio. O que lle permiteu aos magnovistas viaxar a 40 ou 50 millas por día con pouca dificultade. Eles podían aparecer de repente onde menos se os esperaba, atacar aos nobles e as guarnicións militares e logo se desvanecíanse tan rápido como chegaran. Cando estaban acorralados, os magnovistas enterraban as súas armas, tomaban separadamente o camiño de regreso aos seus povos e comezaban a traballar nos campos, á espera dunha nova señal para desenterrar un novo escondrixo de armas e aparecer de novo nun lugar inesperado. Os insurxentes de Magnó, nas palabras de Víctor Sergué, revelaron unha capacidade épica para a organización e o combate. Despois de que os seus supostos aliados, os bolcheviques, trataran de impoñer o control burocrático sobre o sur de Ucrania, mentres que os magnovistas loitaban no frente, eles tiveron éxito na guerra de guerrillas, librada contra o masivo Exército Vermello durante os 2 anos, axudados polo apoio popular. A decisiva derrota dos anarquistas de Ucrania demostrou a necesidade dunha maior solidariedade internacional. Se outros levantamentos en contra dos bolcheviques hubieran
foran coordinados, estos poderían non ser capaces de concentrar gran parte das súas fuerzas en aplastar aos anarquistas en Ucrania, así como se os socialistas libertarios en outros países difundiran a noticia da represión bolchevique en lugar de reunilos a todos tras de Lenin. Unha rebelión antiautoritaria en un rincón do mundo podería incluso ser capaz de defenderse a sí mesma do goberno se o derriba, xunto a algúns gobernos veciños, pero non pode facelo de todos os gobernos do mundo. A represión global debe encontrar unha resistencia global. Afortunadamente, como o capital se globaliza, as redes populares tamén o fan, a nosa capacidade de formar movimentos en todo o mundo e actuar con rapidez en solidaridade coa loita ao outro lado do planeta é maior que nunca. En algunhas partes de África precolonial, as sociedades anarquistas eran capaces de existir lado a lado cos estados depredadores durante séculos, debido a que o terreo e a tecnoloxía disponible favorecía a guerra defensiva con arcos e flechas, ou arma de guerra democrática, xa que calquera pode ter unha. A tribu Seminole de Florida son un exemplo inspirador dunha sociedade anarquista sen estado que persiste a levar dos esforzos dun extremadamente poderoso e tecnolóxicamente avanzado gran estado veciño, cunha poboación miles de veces máis grande. O Semiole, cuxo nome significa originalmente os fuxitivos, formados a partir de varias nacións indígenas, principalmente do Western Grek, que fuxían do xenocidio a través da parte suroeste do que nos blancos decidiran que serían os Estados Unidos. O Seminole tamén incluía un importante número de esclavos africanos, e incluso uns poucos blancos europeos, que fuxiran da sociedade opresiva dos Estados Unidos. A inclusión do Semiole demostra como os indígenas estadounidenses viviron as tribus e nacións como asuntos de asociación voluntaria e aceptación dentro dunha comunidade, en lugar das restrictivas categorías étnico-hereditarias nas que eles son colocados de estar na civilización occidental. Os Seminole fanse chamar o pobo xa máis conquistado, xa que nunca firmaron un tratado de paz cos colonizadores. Eles sobreviviron a unha serie de guerras libradas contra eles polos Estados Unidos e lograron matar a 1.500 soldados dos Estados Unidos e un número desconocido de milicianos. Durante a Segunda Guerra Seminole de 1865 a 1842, os 1.000 guerreiros seminolenos Everglades empregaron tácticas de guerrillas con efectos devastadores, incluso aínda que se enfrentaron a 9.000 soldados profesionais e ben equipados. A guerra costoulles ao goberno dos Estados Unidos 20 millóns, unha suma enorme nese momento. Ao final da guerra, o goberno dos Estados Unidos lograra forzar a maioría dos Seminole ao exilio en Oklahoma, pero renunciaron á conquista do resto do grupo, que nunca se rindeu e seguiu vivindo sin o control do goberno durante décadas. Os mapuches son grandes grupos indígenas que viven nas terras que hoxe ocupan os estados de Chile e Argentina. Tradicionalmente, eles tomaban decisións por consenso e con un mínimo de xerarquía. Carecer de calquera tipo de aparato estatal non lles impide defenderse a sí mesmos. Antes da invasión europea defenderonse con éxito dos seus veciños xerárquicos, os incas, que foron para os estándares europeos moitos máis avanzados. Durante a conquista española, os incas reducíronse rapidamente, pero as terras mapuches eran coñecidas como cementerio de españoles. Despois de que os mapuches derrotaron aos conquistadores nunha serie de guerras que se prolongaron durante 100 anos, España firmou o Tratado de Killing, admitindo o seu fracaso en conquistar os mapuches e o seu recoñecemento como unha nación soberana. A soberanía mapuche recoñeceuse en 28 tratados posteriores. Nas súas guerras contra grupos españoles, os mapuche unificábanse baixo líderes de guerra electos, toque ou portadores de hacha. A diferencia das tropas dun exército, os grupos manteñen a súa autonomía e loitan libremente en lugar de facelo baixo coacción. Esta falta de xerarquía e coerción probou ser unha vantaxe militar para os mapuche. Ao longo de América, os grupos indígenas xerarquizados, como os incas e aztecas, foron derrotados rapidamente polos invasores, xa que a miúdo se rendían despois da pérdida do líder ou da capital. Tamén se viron debilitados por ataques en venganza de grupos veciños enemigos pola conquista de ditos povos antes da chegada dos europeos. Os grupos indígenas anarquistas foron a miúdos máis capaces de manter unha guerra de guerrillas contra os ocupantes. Dende 1860 a 1865, os mapuche foron invadidos e pacificados polos estados chileno e argentino, un xenocidio que se cobrou centos de miles de vidas. Os invasores iniciaron un proceso de supresión da linguaxe mapuche e a cristianización dos povos conquistados. Pero a resistencia mapuche continúa.
e gracias a esta un número de comunidades mapuches seguen disfrutando de relativo grado de autonomía. A súa resistencia sigue sendo unha amenaza para a seguridade do Estado chileno. Hasta este escrito, varios mapuches están presos por leyes antiterroristas de era Pinochet polos ataques en contra das plantacións forestais e das minas de cobre que estaban destruindo a terra. A flora da resistencia indígena non foi o único obstáculo importante para o colonialismo. Dado que os recursos foron transferidos pola forza dende América e Europa, un fenómeno surdiu da larga e orgullosa tradición do bandolerismo para infundir medo nos corazóns dos mercantes que traficaban ouro e esclavos. Escritores desde Daniel Defoe a Peter Lamborn Wilson describiron a piratería como unha loita contra o cristianismo, o capitalismo, o seu mercantilismo precursor e o goberno. Os refuxios piratas foron unha amenaza constante para establecer a orde. Eran os disruptores do saqueo globalizado baixo o colonialismo, instigadores das rebelións de esclavos. Os refuxios onde os fuxitivos de clases baixas podían retirarse e participar na guerra contra os seus antigos amos. A República Pirata de Salé, cerca do que hoxe é a capital de Marrocos, foi pioneira nas formas de democracia representativa un século antes da Revolución Francesa. No Caribe, moitos dos fuxitivos uníronse aos restos de sociedades indígenas e adoptaron estruturas igualitarias. Esta clase social pirata tamén contiña moitos protoanarquistas revolucionarios sociais como lebellers, diggers e ranters, desterrado a cárceles inglesas no Novo Mundo. Moitos capitáns piratas eran elixidos e de inmediato revocados. As autoridades sorprendéronse a miúdo polas súas tendencias libertarias. O gobernador neerlandés de Mauricio reuniu a tripulación de piratas e comentou: cada home tiña tanto que decidir como o capitán e cada home levaba as súas propias armas na súa manta. Isto era profundamente ameazado para a orde na sociedade europea, onde as armas de fogo se limitaban ás clases altas e proporcionaban un marcado contraste cos buques mercantes onde todo que podía ser utilizado como arma se mantiña baixo candado e chave e coa marina, onde o obxectivo principal dos mariños que estaban nos buques de guerra era manter aos mariñeiros nos seus lugares. As sociedades piratas cultivaron unha maior igualdade de xénero e así un número de capitáns piratas eran mulleres. Moitos piratas críanse a sí mesmos como Robin Hood e poucos se consideraban súbditos de calqueira estado. Mentres que outros numerosos piratas involucrados no mercantilismo participaban na venta de bens roubados ao mellor postor ou incluso no comercio de esclavos, a outra corrente da piratería constituíu unha temprana forza para o abolicionismo, axudando ás rebelións de esclavos e a participación de moitos ex-esclavos. As autoridades no norte das colonias americanas, como Virxinia, estaban preocupadas acerca das conexións entre piratería e as insurreccións de esclavos. O medo á fuga de esclavos para unirse aos piratas e roubar aos seus antigos amos e a levantamentos raciais mixtos fomentou o desenvolvemento das leis nas colonias para castigar a mezcla racial. Estes foron algúns dos primeiros intentos xurídicos para institucionalizar a segregación e generalizar o racismo entre a clase baixa blanca. Ao longo do Caribe e outras partes do mundo, os enclaves piratas liberados prosperaron durante anos, a pesar de estar rodeadas de misterio. O feito de que estas sociedades piratas eran un problema generalizado e de larga duración para os poderes imperiais, así como que moitos deles eran escandalosamente libertarios, está documentado, aínda que a información é escasa considerando que eles tiveron en guerra cos escritores da historia. É revelador que a mellor utopía pirata descrita, Libertalia ou alternativamente Libertatia, está moi controvertida. Moitas partes da súa historia son en xeral recoñecidas como ficticias, así como algunhas fontes afirman que nunca existiu Libertatia na súa totalidade, mentres que outros sosteñen que o seu lexendario fundador, o capitán James Mason, era só unha invención literaria pero que o asentamento pirata en sí existiu. A expansión das armadas de Gran Bretaña e Estados Unidos finalmente aplastaron a piratería no século XIX, pero nos séculos XVII e XVIII os piratas constituían unha poderosa sociedade sin Estado que librou unha guerra contra o imperialismo e o goberno e habilitou a miles de persoas para liberarse a sí mesmas nun momento no que a presión na civilización occidental superou todas as barbaridades anteriores da historia mundial. Que faremos coas sociedades que permanezan patriarcales ou racistas? O anarquismo fai hincapé na autonomía e a acción local, pero non é unha tendencia illacionista ou provincial. Os movementos anarquistas sempre se preocuparon dos problemas mundiais e das loitas lonxanas.
Mentres que os gobernos tamén profesan a súa preocupación polos problemas en outras partes do mundo, o anarquismo distínguese pola súa negativa a impoñer solucións. A propaganda estatista afirma que necesitamos un goberno mundial para liberar aos povos das sociedades opresivas, incluso mentres a ONU, a OTAN, os Estados Unidos e outras institucións siguen promovendo a opresión e o participar en guerras para defender o orden mundial xerarquizado. Os enfoques anarquistas son á vez locais e globais, coa premisa da autonomía e a solidaridade. Se unha sociedade veciña é patriarcal, racista ou opresiva, de algunha outra maneira, unha cultura anarquista ofrece unha amplia gama de posibles respostas máis alá da apatía e a liberación pola forza. En todas as sociedades opresivas, un pode encontrar persoas que loitan pola súa propia liberdade. É moito máis realista e eficaz apoiar a estas persoas deixando que eles leven as súas propias loitas, en lugar de tratar de ofrecer a liberación da forma que un misioneiro ofrece as boas noticias. Cando Emma Goldman, Alexander Bergman, Steimer Molly e outros anarquistas foron deportados dende os Estados Unidos a Rusia e descubriron que o estado opresor creado polos bolcheviques, difundiron a información a nivel internacional para alentar as protestas contra os bolcheviques e o apoio aos moitos anarquistas e outros presos políticos. Eles traballaron coa Cruz Negra Anarquista, unha organización de apoio a prisioneiros políticos con delegacións a nivel internacional que apoiaba aos presos políticos en Rusia e en onde fora. En varias ocasións o apoio á solidaridade internacional que eles organizaron presionou a Lenin para suspender temporalmente a represión que se practicaba contra os seus opositores políticos e para liberar prisioneiros políticos. A Cruz Negra Anarquista, originalmente chamada Cruz Roja Anarquista, foi formada en Rusia durante a Revolución Fallida de 1905 para axudar aos perseguidos pola reacción do goberno en 1907. Formáronse delegacións internacionais en Londres e Nova York. A solidaridade internacional que eles movilizaron axudou a manter vivos a presos anarquistas e a outros permitiulles escapar. O resultado foi que en 1917 o movemento revolucionario en Rusia era algo máis forte. Disfrutou de máis conexións internacionais e estivo mellor ocupado para derrocar ao goberno zarista. A Asociación Revolucionaria de Mulleres de Afganistán, RAWA, fundada en Cabul no ano 1977, loitou por a liberación da muller contra a violencia dos fundamentalistas islámicos, así como contra a ocupación por parte de réximes como a URSS, que foi responsable de asesinar ao fundador da RAWA en Pakistán en 1987. Despois da loita contra a ocupación soviética e os talibáns, elas pasaron a opoñerse á Alianza do Norte que chega ao poder co apoio dos Estados Unidos. A través dunha serie de situacións desesperadas, elas mantuveronse firmes na súa convicción de que a liberación só pode vir desde dentro. Conscientes da opresión dos talibáns, opoñíanse á invasión dos Estados Unidos no 2001. Argumentando que se os occidentales realmente tiñan moitas ganas de axudar a liberar Afganistán, tiñan que apoiar aos grupos afganos que combatían para liberarse a si mesmes. As súas predicións demostraron ser certas. Mentres que en Afganistán as mulleres enfrentan moitas das mesmas opresións baixo a ocupación dos Estados Unidos que soportan baixo o réxime talibán, según RAWA cree que a liberdade e a democracia non poden ser donadas, senón que é o deber do pobo de un país loitar e alcanzar estes valores. Que evitaría as disputas e guerras constantes? Na sociedade estatal, a crise da guerra levou ás búsquedas de unha unificación gubernamental cada vez a niveis máis altos, en última instancia cara a un goberno mundial. Este esforzo claramente non tivo éxito. Despois de todo, a guerra é a saúde do Estado. Pero o éxito dentro deste modelo non é nin sequera desexable, polo que un goberno mundial esforzaríase por lograr que a ocupación global e non da paz mundial. Para tomar o exemplo de Palestina, porque é aquí onde as tecnoloxías e métodos de control son desenvolvidos para que máis tarde sexan adoptados polos militares de Estados Unidos e os gobernos de todo o mundo, a ocupación só está nunha guerra visible unha vez cada poucos anos, pero os ocupantes están constantemente loitando contra unha guerra invisible para preservar e estender o seu control co uso dos medios de comunicación, as escolas, o sistema de xustiza penal, os sistemas de tráfico, os anuncios, os protocolos políticos, a vigilancia e as operacións encubertas. E só cando os palestinos se defenden é unha guerra que non se pode ignorar estala
que as Nacións Unidas e as organizacións humanitarias entran en acción non para corregir os males pasados e presentes, sino para volver a anterior ilusión de paz e asegurar que estes errores non poidan ser cuestionados. Aínda que con menor intensidade, a mesma guerra invisible líbrase en contra das nacións indígenas, inmigrantes, minorías étnicas, os pobres, os traballadores e todos os que foron colonizados e explotados. Nas sociedades a pequena escala e sin estado do pasado, a guerra era común, pero non universal, e en moitas das súas manifestacións non era especialmente sangrenta. Algúnas sociedades en estado non participaban na guerra. A paz é unha opción, e eles elixirona ao valorar a reconciliación cooperativa dos conflictos e nutrindo comportamentos. Outras sociedades en estado que participaban na guerra adoitaban practicar unha variedade inofensiva e ritual da mesma. En algúns casos, a liña entre o evento deportivo e a guerra non está clara. Como se describe en algúns relatos antropolóxicos, os equipos ou partidos de guerra de dúas comunidades diferentes reuníanse nun lugar preestablecido para loitar. O propósito non era aniquilar ao outro lado, nin sequera matar a ninguén necesariamente. Alguén a un lado tiraba unha lanza ou disparaba unha flecha e todos observaban que non golpeara a ninguén antes de lanzar a próxima lanza. A miúdo volvían a casa despois de que alguén resultaba herido ou incluso antes. Na guerra, tal e como practican os Lakota e outros indios das llanuras de América do Norte, valórase máis tocar a un enemigo cun pau ou golpes falsos que matalo. Outras formas de guerra simplemente eran asaltando, destruindo vandálicamente ou robando as comunidades veciñas e a miúdo tratando de escapar antes dunha pelea. Este tipo de luchas caóticas nas guerras dunha sociedade anarquista, como non preferilas aos fríos e mecánicos baños de sangre do Estado? Pero as sociedades que non queren a guerra cos seus veciños poden estructurarse eles mesmos para evitala. Non ter fronteiras é un primeiro paso importante. A miúdo podemos chegar a verdade simplemente invertindo nas racionalizacións do Estado e a liña fronteiriza que nos mantén seguros pode ser descodificada como as fronteiras son as que nos poñen en peligro. Se hai un conflicto social, a violencia é moito máis probable que apareza se hai un nós e un eles. As claras divisións sociais das fronteiras impiden a reconciliación e entendemento mutuo e fomentan a competencia e a polarización. O antropólogo anarquista Harold Barclay describe algunhas sociedades nas que cada un está conectado con outros a través de múltiples e superpostas redes que xurden do parentesco, matrimonios, afiliacións de clan, etc. Temos exemplos dos sistemas políticos anárquicos entre pobos, numerados en centos de miles de persoas e cunha poboación bastante densa, a miúdo máis de 100 persoas por cada milla cuadrada. Tales órdenes sociais podense lograr a través dun sistema de linaxe segmentario que, como xa vimos, ten certo paralelismo coa idea anarquista do federalismo. Ou como entre os Tonga e algúns pastores de África Oriental, as grandes poboacións poden estar integradas por un arreglo máis complexo que afilia a persoas cunha serie de cortes transversais e divisións de grupos a fin de ampliar os seus vínculos sociais nunha amplia área. En outras palabras, os individuos e os grupos constituyen unha multitude de loci interconectados, o que produce a integración dunha grande entidade social, pero sen ningún tipo de coordinación actual centralizada. Ademais desta propiedade de autoequilibrio das sociedades cooperativas, algúns povos sin Estado desenvolveron outros mecanismos para evitar os conflictos. Os aborígenes mardú de Australia Occidental viviron tradicionalmente en pequenos grupos, pero periódicamente congréganse para celebrar reunións de masas, onde os conflictos entre individuos ou entre grupos diferentes resolvense á vista de toda a sociedade. Desta maneira, as peleas prolongadas e non acaladas podense evitar e todo o mundo está a man para axudar e resolver o conflicto. Os Konkoba e os Nuer de África recoñecen as relacións bilaterais de parentesco e a superposición das relacións económicas. Na medida na que todo o mundo se relaciona con todos, ademais non existe un eixe claro de conflicto que poida apoiar unha guerra. Un tabú cultural comúnmente mantido entra contra o conflicto tamén alenta as persoas para resolverlo especificamente. O antropólogo E. Evans Pritchard describe que a sociedade Nuer como unha ordenada anarquía. O movemento anarquista de hoxe sigue loitando contra as fronteiras que dividen o mundo capitalista. A rede antiautoritaria No Border, formada no oeste de Europa en 1999, volveuse activa en toda Europa, así como tamén en Turquía, América do Norte e Australia.
Os esforzos de No Border inclúen o apoio aos inmigrantes ilegais, educación sobre o racismo alentado polas políticas gubernamentais de inmigración, protestas contra funcionarios do goberno, accións contra as compañías aéreas para por fin ás deportacións e campamentos No Border que abarcaban as fronteiras de ambos países. No curso da campaña, os participantes enerxicamente abriron pasos fronteirizos entre España e Marrocos, irrumpiron en un centro de detención para nenos dos Países Baixos. Para axudar e abrir a comunicación, destruíron parte dun centro de detención e sabotearon as empresas involucradas nas deportacións en Italia, crearon un centro de detención en Grecia e libraron a decenas de inmigrantes dende un centro de detención en Australia. Os campamentos de No Border traen conxuntamente a xente de moitos países para desenvolver estrategias e levar accións a cabo. Eles, a miúdo, ubícanse na periferia das zonas de expansión do primeiro mundo, por exemplo, en Ucrania, entre Grecia e Bulgaria ou entre os Estados Unidos e México. Lemas comúns das protestas dos No Borders inclúen sin fronteiras nin nación, non máis deportacións, e liberdade de movimento, liberdade de residencia, dereito a venir, dereito a irse e dereito a quedarse. As sociedades anarquistas fomentan a libre creación de redes superpostas entre veciños, comunidades e sociedades. Estas redes poden incluir o intercambio de materiais, a comunicación cultural, as amistades, as relacións familiares e a solidaridade. Non hai unha clara delimitación de onde termina, de onde remata unha sociedade e onde comeza a outra. Cal dos dous lados ten un conflicto. Cando hai unha disputa é probable que as partes enfrentadas teñan moitas relacións sociais en común e moitos terceiros involucrados queden atrapados en medio. É unha cultura que enfatiza a competencia e a conquista, aínda se podría tomar partido do outro e compensar a posibilidade de reconciliación. Pero se a cultura valora a cooperación, o consenso e a conectividade social e as súas relacións económicas reforzan estes valores, son máis propensos a fomentar a mediación e a paz entre partes enemistadas. Pode ser que o fagan por un interés personal de paz, debido a unha preocupación polo benestar das persoas involucradas na loita, ou lonxe do interés propio, xa que tamén dependen da saúde das redes sociais en cuestión. En tal sociedade, o interés propio dos intereses da comunidade e os ideais disfrutan dunha confluencia maior que na nosa sociedade. En áreas máis grandes ou poboacións máis diversas nas que a mantención dun etos cultural é común e a resolución espontánea de conflictos poden non ser suficientes como protección contra conflictos graves, múltiples sociedades poden crear intencionalmente federacións ou pactos de paz. Un exemplo de pacto de paz antiautoritario con unha longevidade moito maior que a maioría dos tratados entre estados é a confederación promulgada entre os Haudenosaunee, a miúdo referida como a Liga Iroquesa. Os Haudenosaunee compóñense de 5 nacións nas que todos falan linguas similares. Na parte noroeste do territorio apropiado polos Estados Unidos e o sur do que actualmente se considera como as provincias canadienses de Ontario e Quebec. A Confederación formouse alrededor do 31 de agosto de 1142. Cubría unha zona xeográfica enorme, tendo en conta que as únicas opcións para o transporte eran en canoa e a pé. Os Haudenosaunee eran agricultores sedentarios que vivían con maiores densidades poboacionais de todos os habitantes do noroeste ata o século XIX, con un promedio de 200 persoas por acre. As terras agrícolas comunais rodeaban cidades amuralladas. As 5 nacións involucradas, Séneca, Cayuga, Onondaga, Oneida e Mohawk, teñen unha larga historia de loitas internas, incluindo guerras impulsadas pola competencia polos recursos. A Confederación foi enormemente exitosa en por fin a isto. Para toda conta, as 5 nacións e máis tarde unha sexta, os Tuscarora, que fuxiron da colonización inglesa das Carolinas, viviron en paz durante máis de 500 anos, incluso ao longo da expansión xenocida dos europeos e o intercambio de armas e alcohol por peles de animales que causou que moitas outras nacións se dividiran ou entraran en guerra cos seus veciños. A Confederación fracturouse temporalmente durante a Revolución Americana debido ás diferentes estrategias de cada lado para apoiar a mitigar os efectos da colonización. A vida económica na comunidade das 5 nacións xogou un importante papel na súa habilidade para vivir en paz, unha metáfora usada frecuentemente por a Federación para levar a todos a vivir xuntos na mesma casa comunal, a comer do mesmo plato. Todos os grupos da Federación enviaban delegados para reunirse e ofrecer unha instancia para a comunicación e a resolución de conflictos e discutir as relacións coas sociedades veciñas. As decisións tomábanse mediante o consenso, suxeitas á aprobación de toda a sociedade.
O movemento anarcosindicalista de orixe europeo ten unha historia de crear federacións internacionais para compartir información e coordinar loitas contra o capitalismo. Estas federacións poderían ser un precedente directo das estruturas globais que faciliten vivir en paz e previr a guerra. A Asociación Internacional de Traballadores, IGWA ou AIT en español, contén os sindicatos anarcosindicalistas de uns 15 países de 4 continentes e periódicamente celebra congresos internacionais cada vez en un país diferente. A IGWA ou AIT foi fundada en 1922 e contiña inicialmente millóns de membros e aínda casi todos os sindicatos afiliados foron forzados á clandestinidade ou exilio durante a Segunda Guerra Mundial. Dende entonces rexeneráronse e continúan reuníndose. Redes sen fronteiras. Como os estados-nación evolucionaron en Europa durante centos de anos, os gobernos traballaron duro para fabricar un sentido de comunidade sobre a base de unha linguaxe común, unha cultura común e unha historia común, todo o cal se confundía cun goberno común. Esta comunidade ficticia serve para fomentar a identificación e, polo tanto, a lealdade ás autoridades centrais, para ocultar o conflicto de intereses entre as clases baixas e as de élite, e marcándoas como dentro do mesmo equipo e para confundir a boa fortuna ou a gloria dos gobernantes cunha boa fortuna compartida por todos. O cal tamén fai máis fácil para a xente pobre nun país matar a xente pobre en outro país mediante a creación dunha distancia psicolóxica entre eles. Na inspección desta noción dos estados-nación, esta noción de que os estados-nación están baseados na cultura e a historia compartida é un fraude. Por exemplo, España se creouse a si mesma mediante a expulsión dos moros e os xudíos. Excluindo isto, sen a gravidade central producida polo Estado de España, España non existiría. Non hai unha soa lingua española, hai polo menos 5: catalán, euskera, galego, castelán e o dialecto árabe desenvolvido en Marrocos e Andalucía. Si calquera destas linguas fose obxecto de un cuidadoso escrutinio, aparecerían máis fracturas. Os valencianos poderían dicir, non sin razón, que o seu linguaje non é o mesmo que o catalán. Pero si posa a sede do goberno en Barcelona, obteríase a mesma supresión de valenciano que o goberno español emplea contra o catalán. Sin a homoxeneización forzada dos estados-nación habería aínda máis variedade, así como lenguas e cultura evolucionando e mezclándose entre sí. As fronteiras dificultan esta difusión cultural e promoven así o conflicto ao formalizar as similitudes e as diferencias. As fronteiras non protexen ao pobo, porque son un medio polo cal os gobernos protexen os seus activos, e os cales nos inclúen. Cando as fronteiras cambian nunha guerra, o Estado vencedor avanzou, basando o seu reclamo nun novo territorio, novos recursos e novos suxeitos. Estamos saqueando potenciales contribuyentes, carne de cañón e man de obra, e as fronteiras son as paredes da nosa prisión. Incluso sin fronteiras, en ocasións pode haber diferencias claras nas formas na que as sociedades se organizan. Por exemplo, unha pode tratar de conquistar a un veciño ou manter a opresión das mulleres. Sen embargo, as sociedades sin fronteiras e descentralizadas aínda poden defenderse da agresión. Unha comunidade con un claro sentido de súa autonomía non ten que ver a un invasor cruzar unha liña imaginaria para darse conta dunha agresión. A xente loita feramente por a súa liberdade, polos seus propios fogares, e son capaces de organizarse de forma espontánea. Se non houbera gobernos para financiar complexos militares, aquelas campañas de loita defensiva polo que general beneficiaríanse desta ventaxa, polo que non terían que pagar para ir á ofensiva. Cando os estados europeos conquistaron o resto do mundo, disfrutaban de certas ventaxas determinantes, incluindo a densidade de poboación sen precedentes e as tecnoloxías que as súas víctimas nunca viran antes. Estas ventaxas existiron nun determinado momento histórico e xa non son pertinentes. A comunicación agora é global, a densidade poboacional e a resistencia ás enfermedades teñen unha distribución máis uniforme e as armas populares necesarias para emprender unha efectiva defensa armada contra os exércitos máis avanzados tecnolóxicamente, fusiles de asalto explosivos están disponibles na maior parte do mundo e pódense fabricar na casa. Nun futuro sen gobernos, as sociedades agresivas estarían en desventaxa. Os anarquistas están rompendo as fronteiras hoxe en día mediante a creación de redes en todo o mundo, sobacando o nacionalismo e loitando en solidaridade cos inmigrantes que están alterando a homoxeneidade dos estados-nación. As persoas nas fronteiras poden axudar a abolilas.
apoiando os pasos ilegales de fronteiras ou axudando as persoas que cruzan ilegalmente, aprendendo lengua falada no outro lado e construindo comunidades que abarquen a fronteira. As persoas que viven máis lonxe das fronteiras poden axudar poñendo fin á súa alianza coa cultura centralizada e homoxénea e desenvolvendo a cultura local, dando benvida aos inmigrantes nas súas comunidades mediante a difusión da conciencia e actuando en solidariedade coas loitas en outras partes do mundo.